días a todos e a todas, aos máis grandes, como din os argentinos, e os máis pequenos e pequenas. Grazas a todos por vir nesta xornada que, dadas as condicións da pandemia, pois nos obriga a un aforo limitado e, por tanto, non a podemos facer como nos gustaría, con máis público, pero simbólicamente é importante que celebremos aquí ao día o cabodano de Emilia Pardo Bazán, na casa de Emilia Pardo Bazán. Casa de Emilia Pardo Bazán porque, como saben, casi todos, a familia de Emilia Pardo Bazán, as herdeiras de Emilia Pardo Bazán, cederon á academia, doaron á academia, digámoslo así, pois esta residencia, que era a súa residencia na cidade, as Torres de Meirás era outra cousa, como sede da academia. E, como saben, Emilia Pardo Bazán, ademais, foi primeira presidente de honra da Real Academia Galega cando se crea en 1905-1906. E, dende aquela, ademais do compromiso da Academia por velar polo seu patrimonio, polo seu legado, polo seu arquivo, polos seus manuscritos, etc., pola súa biblioteca, que temos maioritariamente aquí, pero que unha parte aínda está pendente nas Torres de Meirás e que esperemos podela recuperar como patrimonio da sociedade galega, pois a Real Academia Galega, repito, sin menoscabo de outros compromisos que a Academia ten fundamentalmente, que é a defensa da nosa lingua, tamén honra aquelas persoas que foron generosas con ela, e neste caso a dona Emilia Pardo Bazán. Por tanto, este acto ten moito de agradecemento, de afecto a unha persoa que non utilizou a lingua galega, mesmo que discrepou con posicionamentos que hoxe podemos ter alrededor do idioma, pero que levaba a Galicia no corazón e na súa literatura, e, por tanto, iso merece todos os respectos e aplausos pola nosa banda. Non é a única. Estamos falando de Valle Inclán, estamos falando de Lancelot Fernández Flores, estamos falando de outros moitos autores. Por tanto, o acto de hoxe ten ese valor simbólico na Casa da Rúa Tabernas, e vai conducir o acto dando as voces pois Xulia Santiso, que é a conservadora da Casa Museo. Está connosco o señor Laxe, José Manuel Laxe, en representación do Concello da Coruña, cousa que agradecemos tamén, porque Marineda tamén é un territorio especialmente querido pola autora que aquí hoxe lembramos, e está connosco tamén Marilar Alexandre, que ademais de traballar e escribir sobre a obra de Emilia Pardo Bazán, é a directora dende hai pouco. Acordamos e ela aceptou generosamente ser directora de La Tribuna, que é a publicación que espalla tamén os estudos de Emilia Pardo Bazán, e que participará tamén, lóxicamente, neste acto. Non quero estenderme máis, se esquezo a alguén, perdón, intentarei, están os compañeros de Arbeda, e xa falaremos un pouco despois, ao final do acto, que entregaremos os premios literarios que convocaron alrededor tamén da memoria de Emilia Pardo Bazán. E como se trata de escoller unha páxina ou media páxina, non moito máis, eu vou ler o primeiro parágrafo dunha novela, Los Pazos de Ulloa, que foi o primeiro libro que eu comprei sendo adolescente con meu diñeiro, por eso escollé. 25 pesetas, edición Bruguera. 25 pesetas eran pesetas daquela, e eu pois tiña salía forradiñas, a min xa me gustaban os libros, e sobre todo Emilia Pardo Bazán, como pasou con Valle Inclán, etc., pois eran un pouco aqueles autores que eran capaces de convertir a Galicia, proxectala universalmente, non? Cosa que ás veces pois parece que estábamos encerrados no noso propio curruncho, non? E eu comprei ese libro con 25 pesetas, as edicións Bruguera, e entón por eso escollín que non se xa máis que pola crónica sentimental o principio desta novela, Los Pazos de Ulloa. Por máis que el jinete trataba de sofrenarlo, agarrándose con todas sus fuerzas a la única rienda de cordel y susurrando palabrillas calmantes y mansas, el peludo rocín seguía empeñándose en bajar la cuesta un trote cochinero que descuadernaba los intestinos, cuando no a trancos desigualísimos de loco galope. Y era pendiente de veras aquel repecho del Camino Real de Santiago Orense,
en términos que los viandantes al pasarlo sacudían la cabeza murmurando que tenía bastante más declive del que no sé cuántos por ciento marcado por la ley y que sin duda al llevar la carretera en semejante dirección ya sabrían los ingenieros lo que se pescaban y alguna quinta de personaje político, alguna influencia electoral de grueso calibre debía andar cerca. Non continúo máis, ademais os guantes tampouco permiten pasar moi ben as follas, pero aconsello-vos a todos a lectura desta novela, que é unha crónica daquela Galicia do século XIX. Moitas grazas e adiante os compañeiros e compañeiras. Moitas grazas, presidente. Non sei se escoita, pero escoitase medio ben. Patricia vai facer o protocolo de rigor, espero que todos respetemos as medidas de seguridade. E ten agora a palabra a don José Manuel Laje, que é edil do Concello da Coruña. Bo día. Permitídeme que non trouxen o libro, senón uns poucos folios con un relato. En primeiro lugar, agradecer en nome da alcaldesa, da nosa alcaldesa, Inés Rei, que non podía estar hoxe aquí, desculpar a súa presencia, agradecer ao presidente da Academia, a Marilar e a Xulia, este acto, a todas e a todos vos, por contribuir decisivamente día a día, non só nos días simbólicos, a que sexamos capaces de manter viva a nosa cultura. Dentro da nosa cultura, a nosa lingua é o patrimonio máis importante que temos e, polo tanto, como en todos os días que son sinalados e en todas as accións que realizamos, pois decir que é unha tarefa e un traballo continuado. Daquela, os elementos simbólicos son relevantes, son importantes, pero é moito máis importante o que facemos no día a día. Este ano tamén é importante no Concello da Coruña e eu, a verdade, é que como galego falante síntome orgulloso, non só como portavoz do goberno, sino como cidadán da Coruña, que aprobáramos por primeira vez a ordenanza de uso da lingua galega no Concello, o cal era unha anomalía que non se tivera resolto tendo en conta que existe unha lei en Galicia de uso do galego nas entidades locais dende o ano 88, se non me falla a memoria. Por lo tanto, seguramente é tarde, pero como nos queda moita tarefa e moito camiño por diante para seguir conservando non só a nosa cultura, sino a principal ferramenta que temos, pois decirvos que creo que tamén é unha boa nova. Sin máis, e antes de ler o texto, si quería destacar da figura de Emilia Pardo Bazán, decía eu antes a Xulia, antes de comenzar este acto, que me chama moito a atención, moito, xa non polo contido ou pola rebeldía ou incluso pola impostura no século XIX, sino pola forma. É dicir, o fondo, o contido, sen dúbida é relevante, ven a conto do pequeno texto que vou a ler, que é dun relato que se chama Feminista, e chámame moito a atención porque cando leo textos de principio de século, do século XX, non? Pois, bueno, percibo a diferencia notable en como escribimos, en como nos expresamos e tal. Cando vexo como no século XIX Emilia Pardo Bazán escribí a forma que tiña de facelo, pois a verdade a mí me sorprende, non? Non son un experto, non me dedico a filoloxía, pero son, digamos, un lector medio, e a verdade é que me sorprende a rebeldía, impostura e, sobre todo, que podría ser escritura deste tempo. Que podría ser escritura deste tempo, non? Polo tanto, bueno, pois a verdade manifestar agradecemento, como decía Víctor Freixanes, o presidente da Real Academia, agradecemento a Emilia Pardo Bazán por todo o que lle ten dado non só a cidade, sino a Galicia, a facer tamén de Galicia un espacio universal tan necesario, como decía o presidente da Academia, ser capaces de mirar cara dentro, pero sobre todo ser capaces tamén de proxectar cara fora. E para min a figura de Emilio Pardo Bazán reúne tres elementos que ademais coinciden cos elementos centrales da acción
do goberno actual da cidade da Coruña. A aposta pola cultura, o feminismo e a defensa da cidade. Unha extensa e rica obra literaria, un compromiso co feminismo e un vínculo, como ben apuntaba tamén Víctor, con este espacio, con esta terra, con esta illa dentro dun país como é o noso, dentro dun país como é Galicia, que desde logo temos aínda moita tarefa por diante para proxectar o cara universal. E se me permitides, leo rápido, a verdade é que me gusta moito este texto que vou ler. Se casaron y la mañana siguiente a la boda, al despertar la novia, en el asombro del cambio de su destino, oyó que el novio, imperioso y sonriente, mandaba: Clotilde mía, levántate. Hízolo así la muchacha sin darse cuenta del porqué. Y al punto el esposo, con mayor imperio, ordenó: ahora ponte mis pantalones. Atónita, sin creer lo que oía, la niña optó por sonreír a su vez, imaginando que se trataba de una broma de luna de miel. Broma algo chocante, algo inconveniente, pero quién sabe, ¿sería moda entre novios? Has oído, repitió él. Ponte mis pantalones, ahora mismo, hija mía. Confusa, avergonzada, y ya con más ganas de llorar que de reír, Clotilde obedeció lo mejor que pudo. Obedecer es ley. Siéntate ahora ahí, dispuso nuevamente el marido, solemne y grave de pronto, señalando a una butaca. Y así que la empantalonada niña se dejó caer en ella, el esposo pronunció: he querido que te pongas los pantalones en este momento señalado, para que sepas, querida Clotilde, que en toda tu vida volverás a ponértelos. Que los he de llevar yo, Dios mediante, a cada hora y cada día, todo el tiempo que dure nuestra unión, y ojalá sean muchos años en santa paz. Amén. Ya lo sabes, puedes quitártelos. Un pequeño salto para rematar. Pero Abreu, a pesar de la higiene conyugal, tenía el plomo en el ala. Los restos y reliquias de su mal vivir pasado remanecieron en achaques crónicos, y la primera vez que se consultó conmigo en aguas sacras vi que no tenía remedio, que sólo cabía paliar lo que no curaría sino en la fuente de juvencia. Ignoramos dónde mana. Su mujer le cuidaba con verdadera abnegación. Le cuidaba, eso lo sabemos todos. Se desvivía por él, y en vez de divertirse, al cabo era joven aún, no pensaba sino en la poción y el medicamento. Pero todas las mañanas, al dejar las ociosas plumas el esposo, una vocecita dulce y aflautada le daba una orden terminante, aunque sonase a gorjeo: ponte mis enaguas, querido Nicolás, ponte a prisa mis enaguas. Infaliblemente la cara del enfermo se descomponía. Sordos reniegos asomaban a sus labios, y la orden se repetía siempre en voz de pájaro, y el hombre bajaba la cabeza, atándose torpemente al talle las cintas de las faldas guarnecidas de encajes. Y entonces añadía la tierna esposa, con acento no menos musical y fino: para que sepas que las llevas ya toda tu vida, mientras yo sea tu enfermerita, ¿entiendes? Y aún permanecía Abreu un buen rato en vestimenta interior femenina, jurando entre dientes, no se sabe si de rabia o porque el reuma apretaba de más, mientras Clotilde, dando vueltas por la habitación, preparaba lo necesario para las curas prolijas y dolorosas, las fricciones útiles y los enfranelamientos precavidos. Muchas gracias. Ben, agora participa Marilar Alexandre, académica de Número da Real Academia, a directora da revista da Tribuna, con un parágrafo extraído dun artigo de prensa. Bo día, moitas grazas por estares aquí.
moitas grazas ao alumnado, especialmente do CEIP Emilia Pardo Bazán, de aquí de Marineda, digo, de Coruña. Escollín este texto porque unha das cousas polas que loitou durante toda a súa vida foi pola educación das mulleres e polo dereito a exercer todas as profesións. E eu pensaría que cando rapazas e rapaces, pero especialmente as rapazas, como as que van ler textos de Emilia, agora en 2021 pensan que o mellor queren estudar e ser enxeñeiras de astronáutica, ou pensan que queren ser suizas, é difícil para nós concebir que no tempo en que escribe isto Emilia Pardo Bazán non é que non puidesen ir á universidade, que non podían, senón que non podían nin siquiera estudar o que hoxe é a ESO. E a educación das rapazas acababa aos 9 anos, porque aos 10 comezaba o que daquela se chamaba bacharelato elemental, que algunhas persoas aquí por idade aínda o fixemos, e a partir de 10 anos se supoñía que as nenas só se debían dedicar, as mulleres, a prepararse para ser boas nais. E isto é o que Emilia impugna coa súa vida, porque ela, como sabedes, dedicouse á profesión de escritora e cos seus escritos, cando di cousas como que as mulleres teñen destino propio e non relativo á familia que poderán ou non constituir. Entón, pois, dun dos seus artigos de prensa, que durante moitos anos fixo un semanal nunha revista chamada Ilustración Artística, para non ter que poñer as lúas, truxen o libro da casa, un traballo no que ademais ela utiliza esa retranca galega tan impresionante para falar dos traballos que lle se permitían e non as mulleres, porque ela sabía ademais que para a emancipación das mulleres ter un traballo remunerado era crucial. Vou meter tamén un pequena paréntese. Tamén a xente que vive agora, non só alumnado do CEIP, sino xente nova, custalle traballo pensar que as mulleres durante todo prácticamente o século XX, non só o XIX, para viaxar ao estranxeiro, mercar, vender e ter un traballo remunerado, precisaban unha autorización do marido que levaba o horroroso nome de licenza marital. E a xente pode pensar, isto acabou... Non, isto acabou en 1975, o ano que morre o dictador. Entón, disto fala Emilia, disto antes. Verdade es que en el terreno económico, ¿cuándo ha existido la desigualdad entre los sexos? El cuadro es antiguo ya. La mujer ha trabajado siempre. Las labores más duras, más penosas, nunca se le han vedado en nombre de la debilidad y delicadeza de su organismo. En el muelle suele presentarse una escena curiosa. Cuando llega el momento de la descarga de los barcos, se oye por todas partes resonar este grito. ¡Aquí las mujeres! Y un hato de ellas, descalzas, empernetas, desgreñadas, curtidas por el sol, el aire y la ruda faena, se precipitan disputándose el saco de carbono, de cal, la barrica de aguardiente, el fardo aplastante que les valdrá unos cuantos reales. ¡Aquí las mujeres! ¡Qué contraste entre el grito que llama a las miserables a sudar y reventarse y el grito contrario! ¡Fuera las mujeres! Que cierra a la mitad del género humano todos los caminos por donde se va a obtener un puesto decoroso, lucrativo, honorífico, algo que sea provecho y ventaja, lo que el burgués se ha reservado para sí, gruñendo y rabiando como el perro cuando tiene un hueso y teme que se lo disputen. Yo he visto a las mujeres en mi tierra, segando, cavando, cargando el carro, pisando el tojo, juntando el estiércol, trabajando en obras públicas, chapuzadas en agua hasta el muslo, partiendo piedra.
sin que nadie les preguntase si estaban encinta o lactando. Particularidad que tanto preocupa a los que se aterrorizan ante la hipótesis de que una diputada llevase en su seno un animado germen de humanidad. Yo las he visto haciendo oficios de mozos de cordel en las estaciones, porteando baúles. Yo las he visto, no digan que es hipérbole, ayudando a tirar de una carreta. Todo esto pueden hacerlo con libertad absoluta y ni se hunde el firmamento ni tiemblan las esferas interrumpiendo su armonioso giro. Lo que haría rasgarse el velo del templo y abrirse en los peñascos grietas atroces sería que una mujer se sentase en una oficina a despachar expedientes o en la sala de sesiones de un ayuntamiento a deliberar. Agora temos en Marineda unha alcaldesa, por certo. Como sucede ahora en el estado de Kansas, porque es harto sabido que estas funciones las desempeña el hombre con tal puntualidad, actividad, legalidad y maestría que no acertaría a la mujer de sustituirle ni en el espacio de una hora. Muchas gracias. Agora toca a mí. En principio quixemos facer unha lectura continuada, pero son tantos os registros que ten Pardo Bazán que cada un de nós xa vedes que colleu. Este é o que Marilar non quería tocar. Este é un anuario de la Ilustración Artística, que é unha revista na que doña Emilia escribe cada 15 días durante 16 anos. Isto é de 1901, ela morre no 21, ainda hai moito tempo. Aí va, xa. Marilar, pasas mensajes, por favor. Non, non deixo. Moitas gracias. Gracias. Vale, entón digo. Esta vocación literaria mía, que no ha dejado de costarme desazones y luchas, me ha valido también injusta recompensa, horas y días inolvidables. ¿Qué más se puede pedir? Todo lo que es combate se cifra en la esperanza de una victoria, doblemente esperada y saboreada si vence por nosotros y con nosotros una idea que vale más que nosotros valemos. Yo, cuando llegue el momento de colgar las armas y despedir el arnés, cuando tenga que retirarme a la sombra de los árboles o a la sombra más oscura aún, no podré decir que no he cogido el fruto espiritual abundante y sazonado. Y no se me pretenda ese pequeño desahogo emocional. Muchas gracias. Ben, agora sí, podedes sentar. E eu sigo dando as entradas con este micrófono. Vale. Ven agora o alumnado do CEIP Emilia Pardo Bazán, que estamos orgullosísimos de... Bueno, estamos orgullosísimos do profesorado, de Diego, o responsable da biblioteca, que conseguiu que estes micos saiban quen é Pardo Bazán. En principio, a primeira que aparece vou ter que baixar isto, vai ser Sara, estudiante de sexto de primaria. Sara, benvida. Bos días, chámame Sara González Ortega, estudio de sexto curso no Colexio Emilia Pardo Bazán. La gente siempre atribuye los sucesos a causas profundas y trascendentales, sin reparar en que a veces nuestros destinos los fijan las niñerías, las pequeñeces más pequeñas. Pero son pequeñeces que significan algo, y para ciertas personas significan demasiado. Isto escribiu no Emilia Pardo Bazán fai máis de 100 anos. Na miña clase, sexto C, falamos en numerosas ocasións do tema da violencia de xénero. Tema actual e que segue existindo todos os días en calquera lugar do planeta. Pero o que sorprendeu na miña clase é que dona Emilia, falecida hai un século, escribise tanto sobre este tema e dun modo tan actual. Actual porque é un problema moi presente na nosa sociedade, a pesar de todos os seus avances. Un dos contos lidos na miña clase foi Un caixe roto, o relato que dá título ao seu coñecido libro de contos. O conto é moi breve, pero nos dio para falar moito. Nel temos descripcións que non nos aburren e diálogos que nos permiten coñecer a protagonista. Emilia Pardo Bazán conta a historia dunha muller de clase acomodada, Micaela, que plantou ao seu noivo no altar, ante o asombro e o escándalo de todos os invitados. Durante anos, os veciños
especularon sobre as verdadeiras razóns polas que Micaela tomara esta sorprendente decisión. Moito tempo despois, contou a unha amiga os auténticos motivos do seu non. O seu veo enganchouse con algún saínte e ela tirou levemente del. O vello encaixe, agasallo do seu noivo, rompeu e rapidamente advertiu a mirada airada dele. Nese momento, Micaela comprendeu a vida que lle esperaba e decidiu pronunciar na boda un rotundo non que deixou asombrados aos invitados. E esta é a parte do texto que máis nos gustou, a que máis comentamos en clase e con ela comecei. Hai pequeñeces que significan algo e para certas persoas significan demasiado. O motivo tan pequeno provoca a rotura dunha peza de encaixe que o seu noivo regaláralle para o seu vestido de noiva. A cara del, contraída e desfigurada, fai que Micaela poña por diante o seu razoamento aos seus sentimentos. A conclusión a que chegamos na miña clase é que ese veo de noiva que rompe é unha metáfora. Rompe para poder ver a realidade, e ese non de Micaela, que ninguén esperaba, seguímolo escoitando hoxe en día no famoso Non e Non. Gracias a Emilia Pardo Bazán por escribir estas historias. E gracias a todos e todas por escoitar. Moitas gracias, Sara. Gracias a ti por ter este traballo. Ai, perdón. Ven agora Lucía, estudiante de sexto de primaria. Hola, son Lucía, teño 12 anos, estou na clase de sexto A no Colexio CEIP Emilia Pardo Bazán. Para mí en Emilia representa unha muller que foi unha pioneira, unha muller que representou os dereitos das mulleres e tamén a igualdade de xénero. Tamén é un exemplo dunha muller polifacética, xa que sabía de cociña, escribiu 2 libros de cociña, sabía de moda, porque foi os desfiles de París que lle encantaban tamén, viaxaba, leía, escribía, porque escribía genial, foi unha magnífica escritora. Logo, a frase que eu elexín é do libro Memorias dun solterón, este que teño aquí. Non me gusta vivir esclava de los moños. Me arreglo lo posible, todo lo que cabe, sin derrochar un tiempo que debo dedicar a cosas mejores. Creo que o que quería expresar aquí Emilia era que a ela gustaballe sentirse guapa, pero non lle gustaba ser esclava dese tipo de modas, dietas, ese estereotipo de muller que tiña naquel tempo. Tamén elexín esta frase porque na radionovela que temos no cole, Paseando con Emilia, neste último capítulo estivemos traballando a moda, ela dicía que era un recurso narrativo para ela e que lle gustaba, pero non lle gustaba ser esclava de cousas así como facían as mulleres naquel tempo. Creo que Emilia foi unha muller magnífica, creo que nos deu moitas enseñanzas dende os seus libros e frases bueno, moitas gracias por escoitarme. Moitas gracias. Estaba pensando agora que esta manifestación pública da vosa oratoria é moi importante tamén, que unhas rapazas saiban falar tan ben como falan. Daniel, estudiante de quinto de primaria do CEIP. Bo día, chámome Daniel Linos Casas, teño 10 anos e estudo quinto de educación primaria. Estou moi contento por estar hoxe aquí, representando os meus compañeiros e compañeiras de quinto C do CEIP Emilia Pardo Bazán. Hai moitas frases de Dona Emilia que nos gustan moito. Era moi difícil escoller unha, así que quedámonos con 2.
A primeira di: los sentimientos no los elegimos, se nos vienen, se crían como la maleza que nadie planta y que inunda la tierra. Do seu libro El saludo de las brujas. Pareceunos moi fermosa e entendémola moi ben, porque quen non ten sentimentos? E a segunda di: la educación física hace que la mujer aumente su estatura y vigor y enriquezca su sangre. Este pensamento, hoxe en día, parece non sorprender moito, pero no momento no que ela o dixo, si foi revolucionario, pois as mulleres non podían facer as mesmas actividades que os homes. Canto cambiou iso, afortunadamente. De feito, agora vemos a moitas rapazas e mozas que destacan en todos os deportes. Chamounos a atención o feito de que aprendera varios idiomas, que lera tantísimo e que defendera dun xeito moi valente a figura da muller, reclamando para ela os mesmos dereitos que tiñan os homes. Tamén nos resultou curioso que xa con 9 anos escribise os seus primeiros versos e que atacara o machismo e a violencia de xénero. Non entendemos por que non lle permitiron acceder á universidade, nin tampouco lle deixaron formar parte da Real Academia Española, aínda intentándoo 2 veces. Unha persoa que escribiu tanto e tan ben. Dona Emilia deixounos moi claro o importante que é a educación e a formación. Polo que sabemos dela, imaxinámola moi divertida, rebelde e desenfadada, defendéndose moi ben dos escritores da época, que pretendían facerlle bullying a todas horas, impedíndolle participar nas tertulias porque ela era moi superior a moitos deles. Todos e todas coincidimos en que, de ter vivido na actualidade, sería unha importante influencer, que tería conta en Instagram e noutras redes sociais. Parécenos moderna e, aínda que os seus vestidos xa non se leven, as súas ideas seguen estando de moda. Estamos orgullosos de que o noso cole leve o seu nome. Seguro que o espírito moderno e evolucionario e intelixente está presente nas nosas aulas. Moitas grazas por convidarnos hoxe a estar aquí. Gracias a vos, para mí. Que ben. Ven agora Rocío, que debe de ser a decana da escola. Hola, me chamo Rocío. Veño do colexio Emilia Pardo Bazán, en primeiro A. Vou a ler o fragmento da inauguración do seu libro Al pie de la torre. Al penetrar por primera vez en el recinto de la exposición, sorprendió su grandeza. No hablo de la Torre Eiffel, no quiero tocar ni explorar el asunto. Dentro de algún tiempo, cuando ya los periódicos nos traen, ella recogerá mis impresiones y consagraré algunos párrafos al coloso, novena maravilla del mundo. Ahora solo pretendo manifestar el efecto que nos produjo la dilatada planicie cuajada de edificios, parques, bosquetes, fuentes monumentales y blancas estatuas. Al pronto los ojos y el alma se rinden al vértigo de tanta sensación visual y tanta magnificencia. O que máis nos gusta de Emilia é todo. Especialmente descartamos a súa elegancia como persoa, por tanto, por dentro como por fora, e a súa educación. Ela era moi viaxeira e foi a París como cronista da Exposición Universal na que inauguraba a Torre Eiffel no ano 1889. A todos nos encantaba París, a cidade que atrae a moitos pintores do tempo. De Emilia como Mondrian, Matisse, Picasso e Sorolla, e por elo paseamos con Dona Emilia a través
a pintura da pintura. Fixemos a dona Emilia recando a muller con sombreiro de matiz polo seu gusto polos sombreiros da época, que tamén a dona Picasiano viviu na Coruña, se coñecían personalmente, xa que tiñan amigos en común, como era o Ramón o médico Ramón Pérez Costales. Ademais, a recreamos como menina no cadro de Sorolla ao estilo María de Figueroa. Que ben. Todo isto recolle os traballos que levan facendo desde neste colexio, no TEI, que están a disposición do público. Non penso que quedes unha página web que están xenerando recursos na biblioteca, no blog da biblioteca. Xenerando recursos, vale, xenerando recursos importantes para estas primarias que tamén precisan achegarse a Emilia. Parabéns desde aquí, moitas gracias. Ben, pasamos á sección... Ai, falta unha, perdón. Claro, claro, porque alguén veu a última hora. Pois, esa unha. Claro, eres Lidia, sí señor. Sí señor. Insolación. Bos días, o meu nome é Lidia Ventureira Brenas, teño 12 anos e son alumna da clase do sexto A, do CEIP Emilia Pardo Bazán. Para min, Emilia foi un claro exemplo a seguir, tanto pola súa fortaleza e as ganas de cambiar o mundo ela sola sen o apoio da sociedade, porque nin as leis, nin iso, a sociedade en sí, pensaba o que ela quería, que era adiantar e sobre todo que as mulleres tiveran os mesmos dereitos que os homes. Bueno, ademais de ser unha magnífica escritora. Para min é un honor ser parte desta escola e interpretar a Emilia no teatro radiofónico que temos na páxina web da escola, no cal aprendín moitas facetas dela que antes non coñecía, como dixo a miña compañeira da cociña, da moda, que ela a tiña que adaptar, porque como ela chamaba o seu corpo, o corpo do demo, pero ela sentíase orgullosa. Bueno, a frase, a cita que eu elexín do libro da novela Insolación, di así: Señor, ¿por qué no han de tener las mujeres derecho para encontrar guapos a los hombres que lo sean? ¿Y por qué ha de mirarse mal que lo manifiesten? Si no lo decimos, lo pensamos. Y no hay nada más peligroso que lo reprimido y oculto, lo que se queda dentro. E é que eu creo que, antiguamente as mulleres eran tratadas como un obxecto que tiña que ser controlado polo marido, e por iso eles podían facer o que quixeran con elas, pero elas tiñanse que quedar con el dentro. Entón, eu creo que sería mellor que o dixeran de maneira natural, simplemente algo natural, que todos somos persoas, non que dentro, que al final fai máis dano. Para min, Emilia Pardo Bazán é unha persoa extraordinaria, sempre lle estarei agradecida aos meus pais por inscribirme nesta escola, a cal creo que, queramos ou non, nos deixa esa esencia dela, que, estou moi agradecida. Moitas gracias, Guillo. Bueno, empezamos agora coa xuventude. Ven o primeiro convidado, estou enseguida este igual, foi un editor da biografía de Emilia Pardo Bazán, Eduardo Mestre. Bueno, la verdad es que yo lo que estoy es atemorizado ante este alarde de lectoras del colegio Emilia Pardo Bazán y no sé si voy a poder estar a la altura.
Yo soy un editor coruñés. He publicado una obra de Emilia Pardo Bazán hace mucho tiempo, una obra bastante desconocida, que se llama El niño de Guzmán, y he publicado recientemente una biografía de Eva Costa que se llama Emilia Pardo Bazán, La luz de la tormenta. Esa es la razón por la que a mí me interesa Emilia Pardo Bazán y por la que estoy aquí. Pero hay muchas otras. Yo soy lector de Emilia Pardo Bazán desde hace mucho, y además Emilia Pardo Bazán vivía en este edificio, y algunas tardes salía por esa puerta, se iba andando hacia la dársena, y en el último edificio de esta calle, a la derecha, entraba, subía al segundo piso, e iba a ver a una amiga suya que se llamaba Felipa Rebellón y que tenía una casa con muchos libros que ella le pedía prestados. Y esa Felipa Rebellón era mi bisabuela, o sea que también tengo motivos familiares por estar vinculado a Emilia Pardo Bazán. He elegido un trozo, un pasaje de La Tribuna. La Tribuna es una novela que se desarrolla en La Coruña, que ella llama Marineda, como sabéis, es la que bautiza la ciudad como Marineda. Lo del centro comercial Marineda viene de eso, ¿no? De que esa es el nombre de la ciudad, como habían hecho otros escritores, concretamente, sobre todo, bueno, pues Vetusta, Oviedo Vetusta en La Regenta, ¿no? Esta novela, bueno, para nosotros es muy querida por eso. Primero, porque se desarrolla en nuestra ciudad. Segundo, porque descubre un ambiente que es el ambiente de la fábrica de tabacos, el ambiente de las cigarreras del siglo XIX. Y además también nos va contando la política en España en esa época, vista desde provincias, una política muy convulsa, muy divertida también, muy interesante, un poco trágica, etcétera, etcétera. Y hay un momento al que hace referencia este inicio de capítulo que es muy rico porque mezcla esos tres elementos, digamos, ¿no? Explica un poco cuál es la situación en España, da pistas para que vosotros después preguntéis a alguien quién era pues este Amadeo y quién era, etcétera, ¿no? Lo que dice es lo siguiente. Veo igual de mal con gafas que sin gafas. Desde la avenida de Amadeo I tenían las cigarreras de Marineda a quien echar la culpa de cuantos males afligían a la fábrica. Cuando caminaba hacia España el nuevo rey, leíanse en los talleres con pasión vehementísima todos los periódicos que decían «no vendrá». Y el caso es que vino, con gran asombro de las operarias, a quienes la prensa roja había vaticinado que la monarquía era un cierto cadáver sentenciado por la civilización a no abandonar su tumba. Alguna cigarrera abogó por el hijo de Víctor Manuel, rey liberal al cabo, que daba la mano a todos y no tenía maldita la soberbia. Pero la inmensa mayoría convino que, al fin, un rey era siempre un rey, y en que la monarquía no era la República Federal. Verdades tan palmarias que, por último, las disidentes hubieron de reconocerlas. Otros motivos de irritación ayudaban a soliviantar los ánimos. Escaseaban las consignas y la hoja tan pronto era quebradiza y seca como podrida y húmeda. No, trabajo habrían de pasar los que fumasen semejante veneno. Pero las que lo manejaban también estaban servidas. Al ir a estirar la hoja para hacer las capas, en vez de extenderse se rompía, y en fabricar un cigarro se tardaba el tiempo que antes en concluir dos, y para mayor ignominia había que echarle remiendos a la capa por el revés, lo mismo que a una camisa vieja, lo cual era gran vergüenza para una cigarrera honrada y que sabe su obligación al dedillo. Las operarias alzaban los brazos ejecutando la desesperada pantomima popular, llevándose ambas manos a la cabeza, a la frente, al pecho, señalando con enérgicos ademanes el tabaco averiado e inútil de imposible elaboración. Tan alteradas estaban que al pasar las maestras les metían puñados de hoja en las narices gritando que olía a berzos. Y envalentonándose lo hicieron también con los inspectores, y si el jefe se hubiera presentado en los talleres, apostaban que con el jefe repetirían la escena. En vano algunas maestras intentaron calmar el oleaje prometiendo que para el entrante mes nuevas consignas seguían las turbulencias. Seguían las turbulencias, porque aquel gobierno maldito, no contento con enviar las hojas de desperdicio, para más daban la flor a no pagarlas.
Pasaban días y días sin que la cobranza se abriese, y las pobres mujeres, tímidamente al principio, después en voz alta y angustiosa, preguntaban a las maestras: ¿y luego, cuándo nos darán los cuartos? Fue encrescendo el rum rum y se convirtió en formidable marejada. El instinto que impele a los amotinados a ponerse a las órdenes de alguien aconsejó a las operarias del taller de cigarrillos arrimarse a Amparo buscando el calor de su tribunicia frase. Halláronlo chasqueadas. Amparo no dio fuego, oyó a todas y convino con ellas en que efectivamente era una picardía no pagarles lo suyo. Y, ventilado este punto, siguió liando pitillos sin añadir arenga, excitación, sermón político ni cosa que lo valiese. Gracias. E despois alguén di que Emilia non entrou na fábrica de tabaco, se escoitou. Bueno, lectura de Begoña Valdés Rodríguez, profesora do IES Otero Pedrallo da Coruña, e Pardo Bazaniana de Pro, que leva toda a vida traendo os seus estudiantes á casa e que casi sabe máis que a min xa. Bueno, non, hola, bo día, moi contenta de estar aquí hoxe, lembrando pois os inicios de cando entrei en contacto co Pardo Bazán, que foi cando estudiaba Filoloxía Hispánica en Madrid. Tuve como profesora Marina Mayoral, que nos leía, traía fichas con textos de Emilia Pardo Bazán e os leía na clase para que fóramos embebéndonos non somente da teoría, sino sobre todo dos fragmentos de Los Pazos de Ulloa, La Madre Naturaleza, La Teguna, do que en aquel momento pois era máis xeitado para o seu alumnado. Despois quixen transmitir tamén ao meu alumnado ese cariño, ese gusto por o vocabulario, por a lingua, por o español e además tamén por Galicia, por o galego, porque nas súas obras, sobre todo nos Pazos, La Madre Naturaleza, está a Galicia presente sempre, entón pois creo que eso tamén é importante. Escollín un fragmento de Los Adorantes, que é esta maravilla que me deu Xulia hoxe, porque claro, eu tiña outro formato de conto bastante diferente, xa quedei abrallada cando vin isto pola mañá, e bueno, pois intentarei seleccionar este trociño que me gusta porque fala dunha relación entre dúas persoas, dous seres, dúas estatuas que están unha frente a outra pero que non se poden tocar, porque se tocaran ou se intentaran abrazar ou ubicar se destruirían. Esta tempada que pasamos eu sentí a veces un pouco así, ¿no? Que poder ver a miña nai todos os días pero non poder abrazala, non poder tocala porque bueno, podíamos destruirnos mutuamente, foi unha sensación un pouco parecida. Creo que este conto está caído para este momento e para sentir un pouco eso, unha relación de observación, de miradas, de cariño, amor, non sei, amistade, admiración mutua e de desembeberse, ¿no? De observarse, queréndose abrazar, facerse co que temos enfrente e que non podemos tocar, ¿no? Ben, vamos, grazas. O fragmentiño que escollín di así: late en Los Adorantes, palpitando como las palomas cuando las tenemos agarradas, la idea de una existencia ultraterrestre, exaltada con divina exaltación. Bajo sus pies juntos y largos, de calzado puntiagudo, corre la otra vida, la vida de barro, la ruidosa, la turbia, la mezquina, la corruptible. Esta vida rueda en ondas por la calle, bulle en el atrio, trepa por las escaleras, entra en el templo, murmura rezos sin efusión, se expansiona al volver afuera con estrepitosos vanos y conversaciones desabridas sin objeto. Y los adorantes, sordos a la chusma, ignorantes de las vociferaciones, insensibles cuando los chicos, precoces pelotaris, les envían bolas rechazadas por la rigidez de la piedra, siguen mirándose, bebiéndose, absorbiéndose. Sus manos hieráticas, bellas, suplicantes, no se desunen, sus cuerpos no se aproximan. Nada temen los adorantes, como no sea algún cataclismo de la tierra, alguna violencia de los hombres que, impulsando sus masas, les precipita el uno contra el otro. Saben o adivinan la mentira de las uniones, la decepción de los intentos de planificar, de identificarse acercándose. Quieren evitar lo que les haría pedazos, conservar su figura delicada, su gracia mística, su calma engañosa, interiormente trepidante de ilusión y de afán. La ciudad duerme,
Los propios angelotes del retablo de la iglesia han cerrado sus párpados, fatigados del iluminar de los cirios y del apremio de las oraciones. La luna, rompiendo un velo de nubes, asoma como una gota de llanto cuajada y fría. Las duras ventanas cerradas al paso tardo del sereno, las campanadas graves del reloj del palacio, son cosas solemnes en las que hay lo hermoso de lo triste sin causa. Y los adorantes, solos, quisieran sin unirse acercarse un poco más, solo un poco, no mucho, a la distancia en que un perfume de flor es suave todavía y no embriaga aún, a la distancia en que las líneas del rostro que se lleva dibujando en las entrañas no se ven borrosas, pero tampoco se marcan con relieve excesivo, sino que las idealiza una delicada bruma. Muchas gracias. Eses adorantes refírense aos da fachada da Iglesia de Santiago, que temos aquí ao lado. Sábeno ben os guías de Galicia, que van falar deles. O primeiro desas guías de Galicia é Fernando Cazenave, que escolleu un texto que tamén sucede nesta cidade, que se chama Marineda. Hola, bons días. Bueno, a verdade é que non esperaba falar eu de primeiro, cando veño acompañado de tres fantásticas mulleres, pero tocoume a min. Será por orde de idade tamén, como falamos do colexio, agora tocan a min tamén. Bueno, pois son Fernando Cazenave Cantón, tamén, fago parte da Asociación de Guías Profesionais de Turismo de Galicia, no? E se veño acompañado das miñas compañeiras. A verdade é que levamos xa un tempo preparando estas visitas que imos facer sobre a Marineda de Doña Emilia, no? Son as visitas que, bueno, co gallo do centenario, no? Deste cabo dano da morte de Doña Emilia, puximos aproveitar para dar un pouquiño a coñecer non solamente os visitantes de fora, mas tamén a xente da cidade, todo este universo paralelo que ela crea, no? As súas novelas, como ela xoga, no? con todos os elementos que a cidade pon a súa disposición, no? E tamén, por suposto, dar un poquinho máis a coñecer a súa figura, no? Bueno, Xuli tamén coa súa axuda que nos axudou moito tamén a poder entender todo o que ela significa para a cidade, todo o que todo o que ela fixo na súa vida, e o que temos a Casa Museo, que tamén incluiremos nas nosas visitas, no? Bueno, sin máis dilación, diciros que comenzaremos hoxe con esas visitas, pero bueno, deixaré que falen as minhas compañeiras, que son as que van comenzar hoxe a facelas, e vou proceder á lectura dun anaquiño dun dos contos de Marineda, esos cuentos de Marineda, nos que ela nos fala, non? Son diferentes relatos pequenos que sempre suceden na nosa cidade. Escollín un fragmento do conto de Morrión en Boina, no? Que é un conto no que ela tamén nos demostra que ten unha certa man tamén para a comedia, para esa, ten uns toques cómicos moi curiosos que igual non están presentes tamén en outras novelas quizá máis afamadas. E di así, bueno, hace ya 8 años que los inquilinos de los pisos principal y segundo de aquella vieja casa se fueron a habitar en otra más espaciosa, aunque de aposentos angostos, helados y oscuros, más alta de techo, como que se lo da la bóveda celeste, más poblada, aunque siempre muda. 8 años, sí. Y en 8 años, ¿cuántos sucesos y qué rodar del mundo? 8 años hace que duermen en el campo santo de Marineda, al arrullo del ronco cantábrico. Las dos irreconciliables antiguas, los dos vejestorios enemigos, a quienes, por no andar zarandeando los apellidos de su esclarecida prosapia, llamaré sonora y significativamente Don Juan de la Boina y Don Pedro de Morrio. Bueno, muchas gracias. Teño que falar de Elena Lombián, que volveu a ser unha guía de Galicia, coas que, bueno, desde Casa Museo viñemos traballando arreo para que estas visitas saian. Ainda non limpou? Si, non pasa nada. Que? Ah, vale, perfecto. Mira, pero teste que alonxar, porque senón, pero así, vente para cá. Sí, pero alonxate dese. Hola. Ah, vale. Vale, sí. Vos se escoita ben? Sí? Sí.
cando vos sodes os que estades pendientes do protocolo. Bueno, bos días a todos. Se me escoita ben, sí. Chamo Melena, como dixo o meu colega Fernando, bueno, somos guías de Galicia. Vou dicir que estamos emilianizados, emilenizadas, ¿no? Encántanos Emilia, e agora respiramos Emilia, sentimos Emilia, e a sentimos, de verdade. Eu escollín un anaquiño destas cartas fermosísimas reunidas en Miquiño Mío. Foi unha delicia e unha ledicia lelo, disfrutei moitísimo e quero transmitir, bueno, esa ledicia, ¿no?, que sentí. A ver se vos gusta tamén. Sí, yo me acuesto contigo y me acostaré siempre. Y si es para algo execrable, bien, muy bien, sabe a gloria. Y si no, también muy bien. Siempre será una felicidad inmensa que contigo y solo contigo se puede saborear, porque tienes la gracia del mundo y me gustas más que ningún libro. Yo sí que debería renunciar a la lectura y deletrearte a ti solo. Qué mejor obra entre las tuyas que tu espíritu mono, simpático y fresco. Ven luego, ven, que me haces falta. Hay 1000 corrientes en mi pensamiento que solo contigo desahogo. Muchas gracias. Gracias a ti. Moi ben, Gloria Pereira. Gloria Pereira está? Sí. Memorias dun solterón. Outro de Marinela. Sí. Hola, bons días. Eu chamome Gloria, son compañera dos meus guías, da nosa asociación, desos que vamos a iniciar esas visitas dedicadas a Marinela e a Doña Emilia. Eu, antes que nada, antes de dar cita que escollín de Memorias dun solterón, quería darlles gracias á Academia e á Casa Museo por invitarnos a facer este acto tan bonito e por toda a axuda que nos han prestado nos últimos meses. Escollín esta cita de Memorias dun soltador porque encántame a figura de Feita. Penso, eu na miña cabeza imagínome a Feita como Emilia. Entón, escollín esta, a ver se vos gusta. Feita era la mujer nueva, el albor de una sociedad distinta de la que hoy existe, sobre el fondo burgués de la vida marinedina. Destacábase con relieve singular el tipo de la muchacha que pensaba en libros cuando las demás pensaban en adornos, que salía sin más compañía que su dignidad cuando las demás, hasta para bajar a comprar 3 cuartos de hilo, necesitaban Rodrigón o dueña, que ganaba con su honrado trabajo cuando las otras solo añadían el presupuesto de la familia una boca comilona y un cuerpo que pide vestimenta, que no se turbaba al hablar a solas con un hombre, mientras las restantes no podían acogernos sino con bandera de combate desplegada. En suma, todo lo que al principio me pareció en Feita reprobable y hasta risible y cómico, dio en figurárseme alto y sublime, merecedor de admiración y aplauso. Muchas gracias. Carol, ti trouxeches algo? Seguro? Vale, pois seguro? Seguro? Vale. Entón, o presidente da Real Academia, Víctor Fernández Freixanes, vai facer a entrega dos premios do primeiro certame de relato breve da Arbeda. Ai. Rosana Rivas. Perdón, Rosana Satache. Tens toda a razón. Doña Milagros, perdón, presidente. Sí, Doña Milagros, aquí. Doña Milagros. Bueno, bos días, eu son Rosana Rivas, outra das guías de Galicia que vai participar nestas visitas literarias dedicadas a Marinela, esa cidade que ten mar a babor e a estribor. Eu escollí unha cita de Doña Milagros dedicada ao pan, non? Porque como ela e como o señor Neira, eu tamén considero que o pan é importante, non? De onde ven e con que fariña se fai. Entón, isto é unha cita bastante simpática que quería leervos, non? Este punto era: convengo en la puerilidad del caso que yo no quise, no pude, no supe acostumbrarme al pan marinedino amasado con harinas de afuera, importadas de Santander. En balde me objetaban que peor era aún el agua que el pan, que este en suma, si no por exquisito, pasaba por tolerable. Yo lo declaraba un asco, un veneno, y le echaba la culpa de todas las enfermedades novísimas: tuberculosis, difteria, reblandecimiento, diabetes. No me dijesen a mí, pues ¿quién o yo, 20 años hace,
mentar semejantes padecimientos. Cuando se comía el honrado trigo mariñán y el no menos honrado centeno montañés, nadie padecía de esas enfermedades solapadas y traidoras. Fiel a mi convicción, todos los miércoles y sábados, que son en Marineda los días de mercado, una panadera rural, venida desde la inmediata aldeíta de la Herveda, a lomos de ágil borriquillo, entregaba en mi casa un reverendo mollete, cortezudo, bazo, a medio cocer para que pesase más, y al hincarle el diente no me trocara yo por el rey de España. Moitas gracias. Ben, pasamos agora a entrega de premios do primeiro certame de relato breve a Herveda. Bueno, pois agora na recta final aproveitamos para dar os premios e eu propoño ler tamén os textos se os autores e o autor e a autora non teñen inconveniente que podemos ler os textos, tampouco son tan extensos, é un folio e, bueno, e a verdade que están moi ben e podemos lelos. Connosco está Álvaro Benedicto Pérez Sancho, que como vicepresidente da Asociación Veciñal Os Nosos Lares de Palavea, pois é un pouco quen activou este certame e quen tivo a idea. Ademais tivo tamén a xentileza de escoller a Academia para que fose o lugar para entregar os premios. Por tanto... Moitas grazas. Bo día a todos os presentes. Vou explicar brevemente un pouco o significado que ten o certame. Comezarei primeiro por agradecer ao propio Concello, xa que a través das subvencións en concurrencia competitiva podemos sacar adiante este proxecto, tamén a Real Academia, porque dende o primeiro momento estivo apoiando que se levara a cabo nun contexto moi difícil de pandemia. Despois tamén as librerías que participaron, a librería Asiada e a librería Moito Conto, os membros do xurado, a Javier Pintor, Fernando Tañón, Ana Santomé, e, por suposto, a todos os participantes que concurreron e sobre todo aos premiados, a Miguel e Carolina. O significado do certame nace por un proceso de recuperación de memoria e recuperación dun imaginario literario. Ao longo deste acto falouse moito de Marineda, da propia cidade da Coruña, e xunto a Marineda hai outros lugares que antes non estaban dentro do término municipal. Un deles é Herveda. Herveda localízase xusto no que actualmente é Palavea, na aldea de Palavea. Esa aldea, citando precisamente a Pardo Bazán en La Piedra Angular, a novela de 1891, é unha aldeiña de panaderas e de lavanderas, non? Unha aldea no que había moitas criadas debido ás quintas que estaban dispostas ao longo da propia estrada entre Santiago e Coruña. Ese proceso era moi necesario facelo desde unha asociación veciñal que está enclavada nese barrio, facer un proceso de recuperación, facer unha posta en valor do propio espacio e ao mesmo tempo facer un acto de promoción literaria no que a xente escriba en galego, no seu idioma propio, na que a xente lea en galego e tamén conectar unha realidade, repito, de pandemia coa situación das propias librerías locais, non? Entón, creíamos que era un feito importante, adicámoslle tempo e esforzo, conectando coas diferentes entidades e todas demostraron o seu apoio, así que próximamente intentaremos que sigan existindo estas edicións e non perder o que intentamos que sexa unha tradición, non? Simplemente xa para anotar, xa que antes Eduardo sacou o tema, a nivel persoal tamén había unha certa vinculación non familiar pola vía directa con Pardo Bazán, pero si a través de que a miña tataravora foi criada de Pardo Bazán. Entón, a nivel familiar sempre existía, ou era unha cousa moi cercana, as anécdotas acerca do que foi a construción das torres, etc. Entón, dobremente, tanto a nivel comunitario como a nivel persoal, sacar adiante isto e intentar recuperar o topónimo non só como unha cuestión académica, que se existía unha obra precisamente en 2015 da propia
para a Academia, que editou, creo que era de Xulio Santiso e Manuel González, na que se dedicaba unhas páxinas a relación entre as Vedas, Palavea, Pentecostales, etc. Era unha forma de conectar esa recuperación académica coa recuperación popular, facer unha posta en valor. Así que nada máis, deixo por a entrega. Moitas gracias Álvaro, e parabéns pola iniciativa. Esta casa, a Academia, estará sempre a disposición da continuidade deste certame, que a mí me parece unha idea moi bonita. E ademais, despois de escoitar ali a Rosana na defensa do pan da Veda, que eu son a min pede do pan. O pan e o viño do país. Marchei a Madrid a traballar 10 anos e adelgacei 15 kilos. E así dicía, que traballas moito? Non, que aquí entras nun restaurante e non che dan pan, danche palla. E foi vir a Galicia outra vez e en un ano me engordei 20. En fin, pero está moi ben o do pan, está moi ben. Bueno, pasamos entón aos premios, se acaso por aquelo da orde de primeiro Carolina García Vázquez, que é ganadora da modalidade de menores de 15 anos polo relato teatro. Carolina, un aplauso para Carolina. Se queres lernos o relato, cando me teño aquí. Estamos un deseado que non nos agotamos. Aí está se trata. Teatro. Teatro. Eu nacín actriz. Cando era pequena memorizábame escenas das miñas películas favoritas e as recitaba diante dos meus pais e eles dicíanme como podía mellorar a miña actuación para ser máis convincente no seguinte intento. Con 6 anos na miña cidade xurdiu unha oportunidade para interpretar un papel pequeno nun musical e eu presenteime ao casting. Fun elixida e aínda me lembro desa experiencia como unha das mellores cousas que me aconteceron. No momento no que cumprir 14 anos, apunteime a unha compañía de teatro para mellorar, para poder facer obras e facer unha das cousas que máis me gustan. Nesa compañía facíamos traxedia grega e con 16 anos fixen de protagonista do personaxe de Electra, a filla de Agamenón que asesinou a súa nai por matar o seu pai. Sempre fascinaronme os mitos gregos e romanos, polo que a traxedia grega era un dos meus xéneros favoritos. Ainda que eu tiña outros intereses, como cantar na miña banda, estudiar matemáticas e facer experimentos en bioloxía. Sempre quixen ser actriz nalgún momento da miña vida, polo que non poder estudar o bacharelato dramático foi un momento moi escuro para mí. Acabei estudiando psiquiatría e, aínda que tiven unha das mellores notas, ao acabar a universidade probei no mundo da actuación. Non foi nada fácil, pero conseguín o meu primeiro papel despois de 10 castings diferentes. O meu papel era de Brooke no musical Bimorchil. Foi maravilloso actuar nel e fixen moi bons amigos, aparte de que tive a oportunidade de coñecer a George Salazar, un dos actores cos que eu tiña unha obsesión de pequena. Durante os meus primeiros anos traballando en Broadway, eu vivía cunhas amigas nun piso bastante antigo, pero conseguimos movernos todas a un piso un pouco mellor co tempo. E finalmente alcanzoume a realidade. Enfermei e tiven que ir ao médico, polo que quedei moi mal de diñeiro, xa que en Estados Unidos só hai saúde privada. E cateime que non podía seguir intentando perseguir un sono que, aínda que bonito, era moi difícil de alcanzar. Así que intentei buscar un traballo como psicóloga. Encontrei un no que, tendo en conta que era unha principiante, me pagaban moi ben. Tratei a moitos pacientes e recibín ofertas de traballo moi boas. Aceptei algunhas delas. Un dos meus compañeiros acabou sendo o meu marido e adoptamos unha nena aos 3 anos de casarnos. Pero, cando ela tiña só 6 anos, o meu marido faleceu nun accidente de tráfico e quedeime cuidando a miña filla soa. Ela é maravillosa, ten o cabelo negro precioso e uns ollos azuis enormes. A ela, como a min, encántalle actuar, polo que polo seu 13º aniversario vou levar a un sitio para que faga teatro con xente da súa idade, porque está no club de teatro no colexio e non é moi bo. Eu nacín actriz e morirei actriz, pero iso non significa que teña que ser actriz toda a miña vida.
Ya ves este texto. Xulio, por onde anda, Xulio? Vamos a hacer entregar un diploma. Miguel Fernández Rey é autor de Escudo e Confuso, que é o premio, digamos, para, non sei se a palabra está ben, pero para adultos, ou polo menos para maiores de 15 anos. Miguel, parabéns, e o teu texto, O título é Escuro e Confuso. Escoito o desagradable ton que anuncia unha chamada en Skype. Antes de responder, baixo o volumen de Lou Reed, comprobo o meu aspecto e coido que non se vexe a nadie inadecuada ás miñas costas. A miña molesta inicial convértese en sorriso. A chamada é do meu sobrinho. Hola Dani, como estás? Non esperaba a túa chamada. Parece desencaixado, nada que ver coa imaxe alegre que mostraba nas charlas diarias que mantivemos durante o confinamento ao finalizar os aplausos solidarios. Nesas conexións recuperara por fin ao Daniel enseñoso, falangueiro e filosófico que estivera oculto desde o día do seu 13º aniversario. Esa escura travesía durara 2 anos. Vin hoxe que publicaron un libro de memorias do teu Woody Allen e quería pedirche que mo prestes cando acabes, porque supoño que xa cho compraches. As palabras do meu sobrinho parecían ser memorizadas e o seu ton ensaiado previamente. Nunca fun, nin o pretendín, o tío enrolado co que apeteza irse de festa. Con Dani gozaba o meu papel de descubridor de libros, películas e series. Ser o adulto ao que contaba todo o que pasaba pola súa cabeza e o seu corazón. Ata aquel venres no que unha festa de aniversario pusera fin á súa alegría. Agora percibo de novo ao mozo hermético en que se converteu e instintivamente trato de buscar unha resposta á miña sensación. Pois sí, Saulín, e aproveitando que cumpriches anos na cuarentena, regalareicho. Como xa che comprei un exemplar en inglés do Garcián entre o Fanteo, desta vez te levarás 2 libros á sorte dos 15 anos. Farás unha celebración co xente do instituto agora que recuperaches a amizade dese tal Javi. As miñas palabras van acompañadas dunha mirada firme cara aos seus ollos buscando a súa reacción. A pantalla do portátil queda en negro. Aínda que segue conectado, apagou a súa cámara protexéndose. Nestes meses confinados, o seu compañeiro Javi pedíllase axuda cos seus traballos en liña. Dani é un alumno brillante nos estudios e está familiarizado con estas ferramentas. Nunha das nosas charlas comentárame que ese porco agora necesita me dixo que sente moito haberme puteado e que durante este tempo mantiveron unha relación xa. O meu sobrinho, tras uns segundos eternos, recupera a conversación aínda que segue sen conectar a cámara. Miguel, Carolina, Álvaro, podemos facernos a foto de lembranza. Presidente, vamos a hacer o posado. Pode moverse un poquinho para aquí para que saia mira para o tamén, un poquinho máis para aquí. Perfecto. Un dorito. Esta bravo. Os últimos concursantes como os lectores que estiveron connosco acompañando a memoria de Emilia Pardo Aznar. Moitas gracias e hasta a próxima. Gracias.
Música